Medio cento de embarcacións non só de Rianxo, senón tamén de outros pósitos arausáns, mostraron o seu interese na posta en marcha dun plan de explotación da vieira independente de Cambados. A confraría rianxeira está xa coa elaboración do plan de xestión que remitirá próximamente a mar. O documento contempla a extracción duns 1000 kilos de marisco diarios en 8 días de traballo, co fin de coñecer a demanda e abrir novas liñas de mercado tralo peche da campaña en Cambados. Eu levei a reunión dos da Vieira e aceptaron facer un plan e incorporarse a este plan. Estamos elaborando ese plan, vamos a presentar á Consellería en breves. Hoxe estamos remitindo xa o que é o informe para facer un mostreo e para a semana eu penso que xa teremos feito un plan xa de explotación para sacar 1000 kilos diarios durante 8 días. Mandamos unha circular a todas as cofradías propoñendo que os barcos que estén interesados en pertenecer a este plan e ir á Vieira estes días, pois que se apuntaran. Nós non cerramos as portas a nadie. Queremoslo deixar aberto para que todo o mundo teña opción a poder ir, todos os que teñan Vieira, claro. O pósito rianxeiro iniciou xa os contactos cunha empresa especializada en evisceración, requisito indispensable para sacar o produto ao mercado. E outra máis mostrou tamén o interese en formar parte desta iniciativa. Vai basado en que Beiro quere abrir mercado, quere abrir un mercado de cara ás Navidades, porque está moi interesado nas Navidades en vender o que é Vieira. Depois, aparte, tamén hai outra empresa que temos aí na recámara tamén, que tamén está moi interesada, pero está a expensas de aí de uns acuerdos que ten que facer, e se os cerra, tamén estaría moi interesada en coller Vieira da nosa daqui. Nós, canto máis empresas haian para unha especie, é mellor, porque a xente, despois, cando vai ao mar, pode ir a uns kilos que cales van ser rentables no oficio. Nós vemos que ahora mesmo o oficio hai días que non son rentables, según a xente que se apunta. Eso é algo que temos que, para iso estamos os patróns, para mirar, para que sea un oficio que sea rentable. Nós vemos que por aí podemos tirar, vemos que este oficio pode ser rentable incorporando máis empresas a un plan, pero bueno, vamos a ir paso a paso primeiro e ver o que sale. De obter a autorización de mar, a confraría rianxeira iniciará as mostraxes, co fin de comezar a traballar antes de fin de mes.